Os dicionarios galegos e os dicionarios en xeral cada vez introducen máis palabras estranxeiras como entradas, non? Máis estranxeirismos. Iso é normal, sempre foi así, sempre vai ser, e é conveniente que continue a ser así porque iso é prova da vitalidade das linguas. No galego, nos dicionarios galegos, por exemplo, no dicionario da Real Academia Galega, temos centenas de castellanismos, como por exemplo bombilla, que xenuinamente é lámpada, ou galicismos, como por exemplo naif, que significa inxenuo, ou anglicismos, como por exemplo test, que significa prova. Na verdade, aínda que chamemos estas palabras anglicismos, galicismos e castellanismos, na verdade son todos un pouco castellanismos, porque entran, todos estes entran a través da vía do castellano, por intermediación do castellano. Entón adoptan a forma fonolóxica, a forma morfolóxica do resto do Estado español e mesmo a forma semántica, acaban entrando tamén co mesmo significado que entran no resto do Estado. Iso explica que nos usemos os mesmos galicismos ou os mesmos anglicismos que, por exemplo, en Madrid ou en Valencia. Existe, no caso galego, existe algunha excepción, nomeadamente en vilas mariñeiras, non? De anglicismos que entraron autónomamente sen esa intermediación do castellano. Mas iso non é xeral, non? É cada vez máis excepcional. No entanto, na Galicia existe un caso de entrada de estranxeirismos de forma claramente autónoma, sen ningunha intermediación do castellano. Son estranxeirismos que entran pola vía literaria ou pola vía das persoas preocupadas por usar en un galego correcto, un galego xenuino, e son os chamados lusismos. E a pesar de seren os únicos estranxeirismos que entran de forma autónoma, sen esa intermediación do castellano, son tamén os únicos que non son admitidos nos dicionarios galegos. E eu aí noto, por parte dos lexicógrafos, por parte das persoas encarregadas de elaborar os dicionarios, das entidades que traballan nos dicionarios galegos, certo preconceito ideolóxico que eu penso que se debería evitar. Poñovos algúns exemplos. Son xa de uso moi común no galego máis cuidado palabras como carimbo, que significa en castellano cuño, como cartaz, que significa en castellano cartel, como crianza, que significa en castellano crío, como inquérito, que significa en castellano encuesta, ou como percurso, que significa en castellano recorrido, non? Estas palabras parece que teñen todas así unha forma moi político-institucional, mas tamén hai outros lusismos ou outras palabras consideradas lusismos que xa son de uso moi frecuente por parte de toda a población, non son estes ámbitos en que se procura utilizar un galego máis formal. Poñemos o exemplo de voltar, en vez de volver, de perto, en vez de cerca, ou de ciúmes, en vez de celos, non? A maior parte dos galegos non acreditarían que estas palabras non están nos dicionarios co pretexto de seren lusismos, porque entenden que xa teñen unha tradición secular de uso no galego común, non? Por iso, eu pregunto-vos se hoxe en día, eu que considero que estas palabras son plenamente galegas, mas mesmo sen considerálas plenamente galegas, se fai sentido continuálas a excluir dos dicionarios co pretexto de seren lusismos. Non deberían ser polo menos tratadas como o resto dos estranxeirismos que si son admitidos nos dicionarios sen ningún problema?